A internet é como unha praza pública, abarrotada, chea de xente que quere comunicarse, pero tamén xente que quere gañar desa posición, dese anonimato que dá internet. Entón, igual que nós cando imos a unha tenda, a un quiosco, a un banco, nos aseguramos que é o que corresponde ou sabemos xa a ciencia certa que é eso, pois na internet deberíamos facer o mesmo. Asegurarnos que entramos nunha página web, que hai certa seguridade, que datos lle estamos dando. Entro ali a mirar, como se fora un escaparate, ou entro e dou os meus datos, a miña información privada, persoal, de que tipo? Porque é certo que, igual que no resto do mundo, hai moita xente que vai digamos, deberíamos desconfiar dela, que non vai con boas intencións. Entón, deberíamos estar previdos, e ese risco de estafa no anonimato da rede é máis fácil. Os riscos de estafa en internet son múltiples, máis que nada porque van xurdindo a medida que novos servizos se introducen en internet, non? Pero eu diría que a maioría deles teñen algo en común, e que baséanse en tratar de gañarse a confianza de usuarios insenuos. Para elo, pois, hai múltiples posibilidades. Ofrécennos un gran premio, ou ofertarnos unha viaxe ou un coche moi barato. E para poder obtelo, ou ben temos que premer nunha ligazón e descargarnos un ficheiro, ou ben temos que aportar pois unha cantidade de diñeiro, non? Normalmente levan aparellados que non recibimos a cambio o que esperamos, non? Coa conseguinte, pois, engano, non? Para a persoa. Como podemos previlos? Pois é moi difícil e, basicamente, temos que aplicar sentido común. O que non nos creeríamos na calle, se alguén nos para e nos di que nos tocou un premio, pois neste caso temos que aplicar o mismo, non? As cousas que nos, ofertas que nos parezan demasiado pouco realistas, pois deberíamos non facerlles caso, non ignoralas.